As xornadas de arte, creación e territorio están enmarcadas dentro de A cultura é un dereito, que é o selo a través do cal a Diputación da Coruña está facendo pois un montón de encontros, e neste caso para tecer redes e para xuntarnos un montón de actores culturais da comarca das Mariñas de Betanzos. A ver, pareceme unha oportunidade única para parar un pouco do traballo diario e vir aquí a coñecer outras iniciativas, a xuntarse con veciños e con veciñas que están metidos nesta roda da cultura con nós. Bueno, a mí la jornada siempre me parece interesante, sobre todo por las personas que participan. Como siempre digo, detrás de un proyecto tiene que haber personas, pues en este caso... Pequenas entidades, persoas e colectivos que apostamos pola cultura, por vivir no territorio e por facelo máis habitable. Sempre é moi alentador atopar a xente que traballa no eido da cultura e que está desexosa de compartir as súas inquedanzas, as súas experiencias e escoitar as dos demais. Teño a sensación de que se colleu con ganas. Hai esa necesidade de coñecer certos procesos artísticos, tanto xente que practica a arte como curiosidade do público por coñecer máis. Do diálogo, do intercambio, sempre nacen ideas interesantes, aínda que sexan por contraposición, porque se todos estivésemos de acordo, pois non tería ningún sentido organizar un faladoiro como este. Creo que isto vai ser un impulso para construir e tecer pontes e facer sinerxias entre toda esta xente que está a crear. Al final siempre haces contactos, conoces a alguien. E ao final é unha maneira tamén de profesionalizar o sector, facer gremio e facer comunidade. Entre eles tamén un traballo conxunto e seguir facendo cousas, que creo que é a cousa importante, moverse para seguir facendo, que un pouco que se falaba, que pico pala. Moitas veces as persoas que se dedican á creación cultural traballan dun xeito illado, solitario, que pode conducir a frustracións. Siempre está un pouco aí el síndrome de la impostora, ¿no? De decir, estoy haciéndolo bien o no. Entonces ha sido guay como compartir con tanta gente, de tantas generaciones. Agradecida de que sexa un espacio de discusión onde todas as opinións sexan relevantes. Faise aquí en Trasanquelos porque pois, os principais impulsores desta xornada é a Fundación Pazos Cuchillo, que son quen nos acollen, que colaboran coa Deputación da Coruña. Pareceme moi importante que xornadas así se leven a cabo en puntos rurais, en puntos da nosa contorna baleirada, non? Entón é un luxo poder vir hasta aquí, ademais neste ambiente, e poñer en común un montón de cousas que están pasando e que moitas veces nin sequera nos enteramos. Pois o que está ocurrindo agora, non? Mesmo na comarca. Porque a cultura está en todos os lugares, non son nas cidades. É necesario tamén, ¿no? Dar a coñecer todo o que se está movendo na bisbarra. Saber que estamos nun territorio fecundo. Pues me parece terriblemente interesante, porque se habla poco de arte en general y se habla poquísimo de todo lo que hay alrededor del arte o todo lo que está sosteniendo el arte, ¿no? Ver cuál es la manera de hacer más territorio y más tejido y más colectividad, ¿no? A cultura tamén é algo que se vai cocendo a lume lento e que ten outros tempos. E tecer unha rede de afinidades, de afectos, de complicidades, como se poden dar nun encontro como este, pois ao final acaba beneficiándonos a todas as persoas implicadas neste eido cultural. Ainda que discrepo do título, creo que a cultura non é un dereito, é literalmente unha obligación, e máis nestes tempos